Nas últimas semanas estamos a asistir a un verdadeiro boom de presentación de proxectos eólicos mariños nas costas galegas. O último foi o que coñecemos esta mesma semana, o chamado volanteiro, que se situaría fronte á ría de Vigo e a menos de 30 km da Costa da Guarda. Un boom eólico disfrazado de enerxía limpa diante do que a Xunta de Galiza está a actuar con total falta de transparencia e cun doble discurso. Por un lado, di defender ao sector pesqueiro e, polo outro, amosa un total apoio á implantación de parques eólicos mariños nas costas galegas. Dende o BNG cremos que nin a Xunta nin o Estado están a ter en conta neste tema a segunda actividade económica galega despois da automoción en volumen de negocio, que é a pesca, que representa ademais o 10% das exportacións no sector mar-industria e da que viven de xeito directo ou indirecto máis de 120.000 persoas no noso país. A verdade é que nos resulta verdadeiramente incomprensível que se estea a apostar de novo polo mesmo esquema de sempre, e que non é outro que poñer a Galiza a producir enerxía, en moitos casos con importantes achegas de cartos públicos a grandes empresas privadas que non deixan beneficio ningún aquí. Unha enerxía que se transporta despois para beneficiar e industrializar fundamentalmente outros territorios, mentres aquí quedan só os prexuízos sociais, os prexuízos produtivos e os prexuízos ambientais. Dende logo, no BNG apostamos polas enerxías renováveis, pero neste caso é evidente que as decisións políticas están a primar os intereses das grandes empresas eléctricas en contra do noso sector pesqueiro, fundamental, como digo, para o noso país e que xera e inviste a súa riqueza aquí, tamén no noso país. Polo tanto, claramente, anunciamos que o BNG priorizará no caso do parque volanteiro exactamente o mesmo que no resto dos casos, a actividade pesqueira e marisqueira, os espazos produtivos sensíveis, tanto no mar como en terra, e a protección ambiental e paisaxística. Creemos que a implantación de parques eólicos mariños no noso litoral non se pode levar a cabo a calquera prezo e, polo tanto, consideramos, ademais, que é unha actividade incompatível coa pesca, que é precisamente a actividade que nós consideramos preferente tanto dende o punto de vista económico como do social e do ambiental, e nesa liña traballamos xa dende as institucións e tamén fora delas.